efectivamente, sen o traballo do Grupo de Enerxía do BNG, tal coordina Aleixo, que interveu na primeira mesa, sería difícil ter feito estas jornadas, mas tamén todo o traballo previo de iniciativas e de plantexamentos a respecto da tarifa eléctrica galega. Aí tedes un documento pequeno, breve, sobre os motivos e a fundamentación desa tarifa eléctrica galega, que va a ser un documento de casi 20 páginas, no cal interviro tamén Aleixo, Nandi, José Manuel Golpe, Generosa, Ariel Deus, que o señor pode estar con todas e todos nós, porque estaba nunha viaxe, Anso Calvo, tamén FIC de Adega, e aos cales temos que agradecerle a súa participación no debate e na construcción dese documento, que se vos enviará a todos e a todas a través do correo electrónico que deixaxes na inscripción, mas tamén estará colgado na propia página web do BNG para uso de calquera persoa que quera chegarse a que motivos e por que razóns defendemos unha tarifa eléctrica galega. Desta mesa, onde o portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego dará a coñecer os fundamentos desa tarifa eléctrica galega, que xa desde primeira hora estivemos sentando as bases de por que a defendemos e en que consiste. Eu vou comenzar a falar por a pobreza enerxética, porque tamén, antes escoitamos falar de democratizar a electricidade, democratizar a enerxía, pero temos que facernos unha pequena cuestión que seguramente non facemos, porque saímos moito a defender os servizos públicos, como son a sanidade, como son a educación, como son os servizos sociais, mas poucas veces nos cuestionamos se a electricidade, se a enerxía debe ser un ben público, a uns debe ser un servicio público, ou como é agora, que realmente é un ben de interese económico definido por a propia lei do sector. Desa definición e desa non consideración como un servicio público leva a que cando podemos ver noticias como a que tedes aquí detrás, é un Storify con todas as, unha parte das iniciativas e das propostas do BNG en materia en concreto de pobreza enerxética, que en Galiza morren máis persoas por pobreza enerxética que en accidentes de tráfico. Como é posible que este morrendo xente nun país excedentario, nun 40% da produción de electricidade, por frío no fogar, por humedades, por non poder encender a calefacción ou por cortes de electricidade? Pois son os datos. É certo que a pobreza enerxética é relativamente pouco coñecida. Se cadra falouse máis nos 2 últimos anos. Faltan estadísticas claras que se diga cantas persoas están en risco de pobreza enerxética. Hai recentemente un documento moi bo elaborado por a Asociación de Ciencias Medioambientais, co cal un pouco utilizamos para extraer os datos, que nos fala que en Galiza neste momento hai a orde de cerca de 500.000 persoas, máis de 450.000 persoas que están en risco de pobreza enerxética porque adican máis do 10% dos seus ingresos a pagar custos enerxéticos, e iso os sitúa nunha realmente dificultade para poder chegar a fin de mes. Cantas persoas teñen cortes de electricidade? É imposible saber. Porque as empresas non dan os datos, os gobernos non facilitan os datos, co cal sempre estamos falando sobre unha especulación, mas tamén a falta desos datos, que sería a obligación dos propios gobernos de facilitarlos. Estamos falando de incrementos moi notables nos últimos anos, de persoas que se está cortando a luz, incluso nos propios meses de inverno. Por lo tanto, a pobreza enerxética, incluso xa se fala de indigencia enerxética, é unha realidade a que convivimos todos os días. E en Galicia, ademais, os propios datos que vos decía deste informe nos dan realidades que teñen que facernos pensar, porque justamente en Galicia estamos nun nivel de pobreza enerxética superior á media do Estado. E isto logo de que se nos teña explicado perfectamente por parte dos compañeiros a capacidade de produción eléctrica que ten Galiza e como Galiza produce realmente para Madrid, como veíamos naquelas gráficas. E estamos falando que o aumento de 2007 ao 2012 é considerable que Galiza, igual os datos para
que vexades. A porcentaxe de fogares con gastos desproporcionados en enerxía doméstica aumentou intensamente en Galiza desde 2007, mentras os fogares non poden manter a temperatura aceitada, descenderon intensamente en toda a serie estudiada en Galiza. É dicir, somos neste momento, pois, de todos os estados, o que máis aumentou desde 2007 a dificultade para pagar os recibos da luz, ao mesmo tempo que somos os que descendemos en poder manter os fogares quentes. Estamos realmente nunha situación de pobreza enerxética importante. Claro, diante desta realidade que son os datos que estamos viendo todos os días, cales son as medidas que se adoptaron, porque temos normativa europea, eso sí, para encher aquí, vamos, esta nave de Vidal e moitas máis, porque desde xa, desde 2009, hai directivas que alargan e que además supostamente obligan a que todos os Estados membros da Unión Europea tomen medidas para erradicar a pobreza enerxética. Incluso chegan a decir que os Estados membros deben evitar os cortes de suministro eléctrico. A día de hoxe, no Estado español, a única que levou adiante as medidas foi Cataluña, que sabedes que para estar paralizado por un recurso. É dicir, que vemos que non hai ningún tipo de voluntade. De feito, se nos preguntamos en Galiza cal é a medida, e se fuchedes un pouco seguindo os debates, e para que non coñeza os debates que se producido sobre a pobreza enerxética, como os decía antes, que podedes acudir aquí a esta... Aquí podedes ir vendo todas as iniciativas que se foron presentando fundamentalmente no Parlamento, que presentamos no Parlamento Galego, tamén se presentaron no Parlamento, no Congreso dos Deputados. Dimos moitos debates reiterados, aí podes acceder a algúns dos debates co Goberno e tanto preguntando ao propio Conselleiro de Economía e Industria que medidas se iban a adoptar, como presentando proposicións non de lei, instando ao Goberno a que se tomaran medidas, incluso en unha pregunta do portavoz parlamentar Francisco Jorquera ao propio presidente nunha sesión de control sobre que medidas se va a tomar, o presidente se lle fixo a luz. E dixo, sí, vamos a ter un ticket social. Naquele momento, ese ticket social, pasaron meses, e ao final o propio INEGA, en colaboración con a Consellería de Benestar, sacou ese famoso ticket social eléctrico, que máis ou menos resumo, é unha forma de facer a vida imposible aos concellos e os servicios sociais, porque te dá todas as obligacións aos concellos de elaborar informes sociais e que además os propios funcionarios do concello sexan aqueles que teñan que ter asignatura electrónica, porque claro, a obligación de unha tramitación electrónica a persoas que teñen dificultades para pagar a luz, e estamos exigindo esa tramitación. E entón, les ven a dar unha, se non me confundo, entre 45 ou 60 euros de axuda ao ano. É dicir, para unha persoa que este a punto de corte a luz, realmente é unha medida publicitaria que se do INEGA e que ahora, para o 2015, a van a poñer en marcha. Nos quixemos claramente de BNG que esta vez para que fose a los medios, pero que non soluciona en nada a política enerxética en Galicia, e a pobreza enerxética se queda exactamente igual. O mesmo dixeron o Colegio de Traballadores Sociais de Galicia, os foros da pobreza, incluso Cáritas o reiterou en moitas ocasións, que esa non é a vía. Por iso nos plantexamos a estrategia de, bueno, podes seguir, podes entrar e o que teña interese pode ver todas as intervencións e tamén están referenciadas as iniciativas. Nos temos no Parlamento unha creada unha canle de YouTube que subimos todas as intervencións para que tamén se poda coñecer máis por medio cales son os argumentos que estamos defendendo dentro do BNG. Agora, como xa nos parece un pouco tomadura de pelo do ticket enerxético, temos un paso máis, por eso os deixamos tamén dentro aí fotocopiada unha proposta de lei que queremos defender, ademais convence a sesión de febreiro, no primeiro pleno, unha proposta de lei para erradicar a pobreza enerxética. Queremos escoitar que argumentacións que no Partido Popular para nos critica a tarifa eléctrica porque di que somos moi simples, que
dentro da normativa vicente en Galiza, é dicir, na lei do consumidor, a categoría de consumidor vulnerable, e que esa sea unha categoría que se utiliza habitualmente, que es aí referidas aos fogares que adican máis do 10% dos seus ingresos a pagar a enerxía e se toma esa ratio de que os fogares deben estar en unha temperatura entre 18 e 21 grados, e por outra banda tamén se inclúe nesa proposta de lei que non se poda cortar o suministro de luz. Pensade que esta foi unha das primeiras medidas que tamén acaba de ser tomado polo goberno grego, porque, efectivamente, os cortes do suministro de luz é cortar un ben que debe ser público, que se está creando a electricidade, como se explicou, con recursos naturais de todos e de todas, e que despois, a primeira, que non se poda pagar esa electricidade, vemos como se está cortando as familias. Tamén incluímos nesta lei que o goberno negocie coas eléctricas e de non ser o caso de que poda chegar a un acordo que asuma o propio goberno galego o pago desas facturas das familias ou das persoas que estén a piques de que le corte o suministro de luz. Cremos un debate moi importante, que é un debate que afonda nesa estrategia enerxética que vimos plantexando, que ten varios piares: tarifa eléctrica galega, erradicación da pobreza enerxética, autoconsumo e pular pro cooperativismo. Hai que traballar en todas as líneas. Nos consideramos que a pobreza enerxética non é unha cuestión social. Moitas veces se traslada como un debate de benestar social. Ainda sendo, é un debate enerxético. É un debate onde as persoas son damnificadas por unha política enerxética que já se explicou na primeira mesa, baseada fundamentalmente para os beneficios das grandes eléctricas e en contra das persoas. Por iso, xa vou rematando, para nós é o exemplo claro de por que temos que ter unha tarifa eléctrica galega, para poder ser nós aqueles que regulemos o sistema, que teñamos a produción chegada, cercana ao consumo. E además, por que ese consumo se é un consumo máis democrático e con outros valores que non se san os valores de os beneficios aos consellos de administracións das grandes eléctricas. Cando antes falaba de indixencia, é un concepto que se está empezando a utilizar. Eu sei que a veces parece exagerado, pobreza enerxética, pobreza infantil, de subvención, pero esa é a realidade do país. É un país, é un programa. Cada vez custa menos as etiquetas. Parece que vamos inventando etiquetas, pero no fondo todo o mundo. Estamos diante de persoas e de familias que non poden pagar bens básicos. Por lo tanto, o tema da enerxía, o tema eléctrico, ten que ser unha columna vertebral do noso discurso. E temos tamén, e eu creo personalmente, sabéis que tengo contado moitas veces hemos falado, que perder o medo a falar de nacionalización de enerxía. Parece que hai palabras que son como un pouco, pasadas de moda ou antigas, porque xa nos acostumbramos a que sexa o normal, cousas, e sí que traía unha cita da propia Unión Europea, onde unha das súas directivas, en concreto, na directiva de 2012, instaba, decía, que no contexto de crisis reclama unha maior liberalización dos mercados da enerxía para beneficiar aos consumidores e demanda unha Unión Europea en materia de pobreza enerxética. Vamos a ver, cando imos rematar coa falacia que liberalizar os mercados é a estrategia en contra da pobreza enerxética ou beneficio aos consumidores. Todos os datos dados hasta o momento mostran como estes mercados non están liberalizados, como son lobbies de presión, antes foron moi explicados, como quieren erradicar, por exemplo, o autoconsumo, que sería unha forma tamén de poder contribuir a erradicar esa pobreza enerxética, que ao mesmo tempo nos venden que iso é contra a pobreza enerxética. Que a enerxía sexa un ben público e que se redistribuya como outros bens públicos sería a forma de acabar coa pobreza enerxética. Como tema industrial xa se falou, porque tamén sería interesante, non solamente pensando nas grandes empresas, sino nas pequenas empresas. Estamos unha pequena empresa con unha cafetería, estamos falando dunha cafetería, que xa de la factura de luz que teñen, tamén sería moi importante de cara aos pequenos negocios, aos
primes galegas ese planteamento da tarifa eléctrica. Xa sen máis, volvo a agradecer a todos os que traballaches no Grupo de Enerxía. Tomamos nota das jornadas a nivel municipal, que é un traballo moi interesante cara ao futuro, e convido a que segades o próximo debate que faremos sobre a pobreza enerxética, onde faremos especial fijación na situación de Galicia, unha situación de unha nación expoliada enerxéticamente e onde aumentou a pobreza enerxética en relación ao nivel do Estado. É difícil calcular cartos puntos máis, pero todos os informes que temos neste momento alertan desa situación, que Galiza é o territorio onde máis aumentou a pobreza enerxética. Eu creo que isto é un argumento moi contundente para algo que levamos dito en outras ocasións, pero que os datos así o avalan, para decir que nos están roubando a enerxía e que no fondo é que nos están roubando os nosos recursos naturais que se transforman en fonte de enerxía. E xa sen máis, tamén agradeceros a vosa presencia e que avalan a portavoz nacional que pechará estas horas.